Estamos aquí en un lugar o máis emblemático, históricamente, culturalmente do noso concello, que é o Pazo de Mos. Estamos no Camiño de Santiago e estamos moi contentos de que unha vez máis o vicepresidente da Xunta nos visite e para ver como foron as obras que financiou precisamente a súa consellería. Este é un lugar de moitísima actividade cultural, de moitísima actividade da vida municipal tamén, e era necesario ter unha colaboración coa Fundación Pazo de Mos, que están tamén con nós, de obras interiores, de calefacción, de aire acondicionado e de diferentes cousas que ascenderon a un importe de 25.000 euros. Non sería posible a todos os niveis culturais e de vicepresidencia facer o que se fai aquí todos os anos en a colaboración da Xunta de Galicia, e por eso nós estamos moi satisfeitos de ese man a man que hai entre a Fundación do Pazo, a Xunta de Galicia e, por suposto, o Concello de Mos. Moitas gracias, Alfonso, e esperemos que sean máis visitas tan boas como esta, que é vir a ver unha obra que financia a Xunta de Galicia. Bueno, pois, nada. A obra, que foi un investimento máis das que ven facendo a Xunta de Galicia en monumentos representativos e creo que importantes. Ademais, isto é unha restauración que para poñer de exemplo en moitos sitios. Isto empezou sendo unha ruína hai moitos anos e agora pois é algo que ten moitísima vida, con moitísima autoridade pública, e non hai que esquecelo, na beira do camiño portugués, que tan importante ten que ser este ano, e polo tanto as obras que se van facendo aquí de acondicionamento están un pouco na liña do que queremos facer. Estes primeiros meses, agora que sabemos que temos 2 anos de Xacobeo, estes primeiros meses son para prepararnos completamente, e cando recuperemos a mobilidade que temos que recuperar, e cando o Camiño de Santiago, os Camiños de Santiago empecen a desplegar todo o seu potencial, que o van a desplegar sin unha dúbida, que este todo perfectamente preparado, perfectamente disposto, e que a gran oportunidade que ten que ser o Xacobeo para Galicia pois se convirta en canto sexa posible, con esa tranquilidade de que imos ter un ano máis do que contábamos inicialmente. E agora vamos a facer unhas preguntas, se non importa. Primeiro, hostalería, de cara a esa reunión, plantexense en algún momento un pouco ese modelo a valenciana que sería paliar todas as perdas que tuveron, ali foron 1.800 millóns tanto autonomía, municipio como Estado central. Eso pudera aquí estar por riba da mesa? No, pero foron os propios empresarios de hostelería os que o propuseron, e nós estamos totalmente de acordo que reunamos todas as inversións e todas as aportacións que facemos todas as administracións nun único fondo, para evitar que os hosteleiros teñan que estar peregrinando de administración a administración, facendo unha solitude diferente cada vez. Creo que este é o modelo que hai que facer. A Xunta de Galicia xa aportou máis de 85 millóns na primeira fase, está disposta a aportar nesta segunda, e, por suposto, recollemos esa proposta que nos fan empresarios, porque creemos que é unha boa idea. Dende logo, o virus non entende de cores políticas, por lo tanto, as administracións tampouco deberíamos entender. A Xunta de Galicia non entende, e se nos piden que reunamos todo un único fondo, o lógico é que falemos para intentar reunilo, e xa lle digo, facilitarlle a vida a xente que ahora mesmo está tendo moitos problemas, como son os hosteleiros, que teñen os seus negocios pechados. Fala vostede de que está disposta a Xunta a poñer máis cartos, barallan algunha cifra en concreto? No, xa digo, están a día de hoxe, primeiro hai que decirlo, pusemos do plan que había para autónomos e microempresas e hostelería, máis da mitade foron para hostelería, 90%, máis de 90% a día de hoxe xa están pagados. Os hosteleiros recibiron, creo que unha cantidad importante de axudas, pero necesitan seguir recibindo. A reunión que tivemos outro día co representante de hostelería, que foi onde nos fixeron esta proposta de facer algo o modelo Valencia, parecido ao modelo Valencia, nos falamos de poñer en riba da mesa outra vez unha cantidade que vai depender tamén do tempo que duren as restriccións duras que agora mesmo están en vigor. Por lo tanto, hai que acompasarlo un pouco. Nos falábamos de facer unha aportación en torno de 12 millóns, pero pensando que estamos falando dunhas semanas que temos por diante. En definitiva, a cantidade necesaria sería a que faga falta mentras os empresarios necesiten axuda. Eso o saben, o demostramos a toda agora e vamos a seguir demostrando. Por lo tanto, por eso queremos que se reúnan todas as cantidades. Canta máis administracións aportemos e máis simplifiquemos, será moito mellor para os hosteireiros. Podemos tamén falar, mañá comeza esa segunda fase da vacunación. Galicia cumpriu, por así decirlo, a respecto de outras comunidades que puxeron unha porcentaxe menor. Bueno, só dixemos dende o principio, fixemos unha planificación de máis de 2.000 profesionais
para poder administrar as vacinas que nos den. O que estamos vacinando agora a semana se podría vacinar nunha sola mañán. Temos capacidade para poder facelo. O que non temos son o suministro necesario dentro do Goberno Central. Por lo tanto, todo o que nos chegue se vai a administrar. E necesitamos, iso todo o mundo está de acordo, vacinar con canta máis velocidade, con a planificación pois moitísimo mellor, para ter canto antes máis personal inmunizado, seguindo unha planificación, seguindo un criterio de priorización, pero vacinando a canto máis xente mellor. Por lo tanto, dependemos do Goberno Central e que nós non podemos conseguir as vacinas directamente, o que nos temos que encargar de administrarlas. Creo que eso estamos facendo ben. O que necesitamos é máis suministro, que non se interrumpa e, dende logo, se hai algunha comunidade autónoma que non é capaz de poñer as vacinas que se suministran, que veñan a Galicia, que non somos capaces de poñelas. Pero parecelle razoable eso de que quen non administrar aínda a primeira, que non teña a vantaxa de darlle en tempo esa segunda dose? Bueno, o que non é razoable é que haya vacinas sin administrar, que se poñan a disposición de comunidades autónomas que non son capaces de poñelas, porque eso ao final podería provocar que a vacina non a levara a ninguén, alguén ten que levarla. Nós non lle queremos quitar nada a ninguén, e queremos que toda España, todo o mundo debe ser vacinado, e todo o mundo ten dereito a elas. O que non ten ningún sentido é telas e non poñelas cando hai outros que sí que as poderíamos poñer. Por lo tanto, eu creo que se o criterio do Goberno Central é decir que darlle máis vacinas a quen sexa máis capaz de poñelas, Galicia é das comunidades autónomas que máis vacinas está poñendo. Eu quería preguntarlle tamén, despois das críticas ao presidente da Xunta pola falta de control na fronteira con Portugal, non sei se nestes últimos días detectaron un aumento de controis ou simplemente polas restriccións que xa empezaron tamén no país veciño se reduciu a mobilidade. Bueno, estes días salían os medios de comunicación, os alcaldes e alcaldesas dos concellos limítrofes con Portugal, e todos coincidían en que é necesario un maior control, porque é certo que a fronteira non está pechada, pero isto non quere decir que non haxa que facer controis para si as zonas, se Galicia está perimetrada, tamén está perimetrada para os que veñan dende Portugal. Por lo tanto, non son necesarios maiores controis. Eu creo que nesta medida hai que seguir insistindo, pero que non o digo, decían alcaldes e alcaldesas, ademais de todas as cores políticas, que decían que debe haber un maior control. Por lo tanto, xa nos pusemos en contacto coa delegación do Goberno para insistir en que este control debe intensificarse, porque ademais a situación sanitaria en Portugal é moito peor que a de Galicia, e, por lo tanto, non nos interesa nada mesmo este trasiego de persoas. Moitas grazas. Moi ben, gracias. Gracias.